Desde las 5 de la tarde del sábado, los enfermos celíacos de Ourense tienen una cita en el primer encuentro organizado por la Asociación para la Difusión de la Enfermedad Celíaca de la provincia y patrocinado por la Consellería de Sanidad. El objetivo es informar y concienciar, sobre todo al sector de la hostelería. Todos os esforzos que fagamos en dar a coñecer esta enfermedade, pois son poucos. Por lo tanto, pois non podemos máis que axudar en todo posible, patrocinar pois esta organización do primeiro encontro e felicitar a asociación por esta idea, que nos parece unha idea pois importante. A nosa asociación naceu coa intención de mellorar o coñecemento da enfermedade celíaca na provincia de Ourense, para, sobre todo, que coñezcan as cafeterías, restaurantes, universidades, sobre todo, máis ou menos, onde haya comedores públicos, que é o que máis importa. Una merienda apta para los celíacos y varias actividades centran este primer encuentro de celíacos de Ourense.